Ola, boas, chámome Ana e son da clase de terceiro C. Hoxe vou facer o traballo de bioloxía titulado A mocidade emprendedora do Monte. Para ese traballo eu escollín facer galletas de mel. Empregaremos 250 gramos de fariña, 60 de azucre, 100 mililitros de aceite, un ovo, mel, royal e sal. O primeiro que temos que facer é poñer o ovo, o azucre e o aceite. Agora temos que batelo todo moi ben. Agora poñemos 2 cucharadas de mel. Botamos unha pizca de sal, a fariña e o royal. Agora tapamos con papel film e deixamos reposar na neveira durante 4 horas. Unha vez sacada a masa da neveira, collemos unha pouquiña cantidade de masa e a colocamos facendo boliñas por enriba do papel albal. Agora metémolas no forno durante 15 minutos a 180 grados. Cando xa están listas, sacámolas e deixámolas enfriar. Unha vez que enfriaron, as poñemos no seu recipiente, onde por detrás lle colocamos a súa etiqueta que contén o nome do produto, o produtor, os ingredientes, o peso neto, o lote, a data de caducidade e como hai que conservar o produto. Para fabricar o produto gastamos arredor de 3 euros. Para obter ganancias, vendémolas por 4. E agora xa sabes, a disfrutar as mellores galletas que probarás na túa vida!